Por terceiro ano consecutivo, a Deputación da Coruña volverá a premiar as mellores iniciativas empresariais da provincia. Farao novamente a través dos premios PEL, cos que se pretende recoñecer as iniciativas e o traballo realizado polas empresas ou asociacións empresariais, realzando o seu papel fundamental como xeradoras de riqueza e emprego e contribuindo de paso ao fomento da cultura emprendedora na provincia. O certame, que chega este ano á súa terceira edición, conta con importantes novidades, entre elas que se amplían de 2 a 5 as categorías. Ademais dos galardóns ás empresas, este ano créanse novas categorías para concellos e asociacións empresariais que fomenten o emprego e o emprendemento. Así haberá un total de 5 premios: a mellor iniciativa empresarial nova, a mellor iniciativa empresarial consolidada, a mellor iniciativa empresarial xeradora de emprego, o mellor concello promotor de emprego de calidade e, por último, a mellor asociación empresarial. O prazo de presentación de candidaturas xa está aberto, podéndose presentar ata o 28 de febreiro a través da propia web da institución.